A que cheira, papá? Cheirache raro. Pois se cadra tes razón, algo fede. Será mellor que lle preguntemos ao Tigre do Futuro. O Tigre do Futuro, o podcast de A que cheira, papá. Benvidas ao Tigre do Futuro, o voso podcast cheirer de referencia. E como xa sabedes, neste recuncho de culto ao amateurismo, un selectísimo grupo de comentaristas reúnese de xeito clandestino para contarvos historias que poden ir dende o máis elevado ata o máis vulgar. Consultamos ao tigre e a saber o que nos responde, que é o bo e o malo que teñen os oráculos, e un pouco do que vai o Tigre do Futuro. Hoxe temos entre os nosos comentaristas reunidos clandestinamente neste desván da resistencia. Temos a Philip, un señor con acento raro que a doutrina rapazada. Boa. Que tal, Philip? Temos a Darío MJ, o amante bandido dos bugs e as causas perdidas. Hola, bons días a todos. E a Carlos Ríos, que probablemente sexa a primeira persoa da historia en saberse de memoria o Código Penal e as parroquias de Culleredo. Vive la Resistance, por supuesto. Horro, Ledoño... podría seguir, pero non quero... É un coñecemento superior, claramente. De feito, faime gracia que entre as dúas cousas escollas claramente as parroquias de Culleredo. As máis rústicas, Horro e Ledoño. O revés é como se fose un val perdido de Rivendell, a verdade. Ademais, agora os concellos están de moda. A cousa por ahora é saberse os concellos, pero cando cheguemos á pandemia de verdade tenemos que sabernos as parroquias, tío. No, as parroquias e a toponimia en xeral. Piredo ten tres que son moi graciosas. Peiro de arriba, Peiro de abaixo e Celas de Peiro. Sí, e ademais que están xusto debaixo do xalo, é un sitio Sí, moi sí. bonito. Este é o mesmo Carlos Ríos que é un cociñeiro que nos di que non podemos comer cousas en latas. No, non son cociñeiro, eu son nutricionista. Dedícome a dicir a xente que non pode... A xente que ten cartos, que ten moitos cartos, que como moito aguacate, que pase de comer transgénicos, que las cosas que están envueltas en plástico y tienen pinta de que llevan edulcorante E551, no te las comas, esas cousas. É que a semana pasada dixen que comera un pouco de piña dunha lata e non teño claro se podo facelo ou non. A ver, como xa podedes comprobar, hoxe estamos nun auténtico todo pirolos. Big Dick Energy. Pido, por favor, que fagamos un segundo de contrición e vergoña como organización. Fagamos un segundo de silencio. Despois deste segundo de silencio, pedimoslle permiso a Galloso para poder seguir con este programa de todo pirolos. E xa sabedes que para comezar e decidir por que orde vamos a contar as historias, normalmente fago unha pregunta un pouco aleatoria. E hoxe quería facer unha pregunta relacionada co tema dos, como este o Tigre do Futuro, co tema dos animais, porque non sei se o vistes. Esta semana saiu unha resistencia falando Boris Izaguirre dun dos tigres máis famosos da Península Ibérica, que é Currupipi, o tigre de José Luis de Ubrique. E tamén tivemos a nosa maravillosa Esther Estevez falando, facendo viral o termo o zorra, que en galego non significa nada relacionado con un animal, senón cos trineos. E tamén é moi gracioso porque, ademais de significar zorra en galego, pois trineo do que poden tirar os animais, tamén pode significar parsimonioso ou algo húmido. Entón, se vas pola rúa e hai xente que vai andando moi despacio, podes dicir aparta zorra, e ser técnicamente moi perfecto. E nada, relacionado con estes tigres e con estas zorras, a pregunta de hoxe é canto tempo hai que non tocades un animal? Buf, se contame a mí mesmo, pouco. No, excluindo o Homo sapiens, vai. Pois é moito tempo, porque os gatos da miña moza xa onde van que non os vexo, así que, pois non sei, igual un mes. Non, máis dun mes. Igual 3, 4 meses igual. Uf, vale, Darío vai ir para o final. Eu non teño animais nin nada. Outra vez ao final, non me fodes. Contan os bichos microscópicos que viven nas nosas cellas. Home, vou poñer o límite en microscópico, quer dicir, tes que poder velo. Vale, pois un can a fin de pasada, supoño, alá lonxe en Valdeorras. Agora estou en La Coru. Aquí xa non tes animais que tocar, claro. Eu, onte.
Onte. Teño un Fuera, can na casa. Joder, Carlos. Menos mal que ti non tes historia que contar, que senón... Pois eu estou aí con Philip. Hai como unha semana que sí que cariñei a un galgo que me atopei, un galgo dun colega que me atopei pola rúa e sí que lle fixen unha cariña. Pero sí, joder, pensei que alguén tería paxaros ou algunha cousa así máis estrafalaria. Que alguén tería paxaros. Ou que os A ver, tocase pola rúa, sabes? Vas acariñando pardais pola rúa, sabes? Como San Francisco de Asís, unha cousa así. unha pregunta que claro, acabas de dicir tocar paxaros, o típico, claro. Pero vos non vos decatades que antes había moita costume de ter canarios e pericos na casa? E ainda hai xente que o ten, Pero non Non é... tanta como antes, verdad? Home, gracias A a ver, Dios. gracias a Dios, sí, pero é verdad, é verdad, é verdad. O de teren xa ao lado un paxaro como que é bastante cruel, sí, é verdade. Vale, pois entón, de novo vai comezar Phil, que ten o beneficio sempre de iniciar. Que nos vas contar hoxe, Philip? Misa non saber. Joder, por favor. Perdón. Que título máis patético para a sección. Vou falar un pouco do personaxe máis odiado de Guerra das Galaxias. Que, bueno, primeiro a pregunta é quen é o personaxe máis odiado desas películas. Darío vai mencionar aquí a JJ porque necesita falar de JJ Abrams en cada intervención que fai. eu creo que JJ Abrams se conta como personaxe, e senón, a min pareceme moi odiosos os personaxes da película 8, pode ser, o que son Os pingüins estes raros, os verdad? pingüins estes e logo os outros dous que están aí no casino, que xa ni me acordo dos nomes, fíxate eu o que me gustou a película, se non me acordo os nomes dos personaxes. Pois non sei, eu diría os pingüinos, quizáis. Entre os pingüinos, Jar Jar Binks, eu non odio Jar Jar Binks, personalmente, porque creo que é un Lord Sith, no fondo. Vamos a entrar nesa teoría. Igual é do que nos quere contar Philip. Non, A ver, non o contanos é, máis, pero Phil. encántame esa teoría, pero o mellor deberíamos explicar moi brevemente esa teoría, porque supone que non todo o mundo vai saber necesariamente siquiera quen é Jar Jar Binks. Explica. Pois é un Jar Jar Binks é un personaxe popularmente moi execrado por... Pois a verdade é que é un pouco difícil explicalo, porque os Ewoks, por exemplo, nas películas bellas, que son os osiños de peluche que consiguen derrocar un imperio, teñen unha función parecida a Jar Jar Binks de así meter un pouco de comedia física nestas películas de aventura e fantasía. Entón, por que este personaxe que é un pouco payaso é tan odiado? A verdade é que non sei moi ben. Non sei se vos tedes algunha idea. Eu diría que a Ameaza Fantasma non é unha mala peli, é unha boa peli. A mí gustoume. Diría incluso que da Ameaza Fantasma o episodio Das tres precuelas, sí. esas, É a que pois máis creo me que é a gusta das mellor. precuelas. É a que máis me gusta a mí. Non é mellor, para mí a mellor non é, pero sí que é comparada cas novas é moitísimo mellor, vamos, na miña opinión. Eu son aquí canónico. Para min a Ameaza Fantasma é a pior das primeiras 6 con bastante diferencia. Todo é un pouco desastre nesa peli, dende a parte deportiva rara das vainas ata en xeral a historia do cativo refuxiado que por algunha razón está super conforme con abandonar a toda a súa familia sen tampouco importarlle demasiado. Non sei, a min esa película me parece todo un pouco fracaso e un pouco fracaso derivado pois do que era a lógica esa que querían que fose as precuelas de a historia de Darth Vader, entón necesitaban contar esta primeira parte, pero non cadran nada ben. Para min é a miña favorita das precuelas, non porque sexa boa necesariamente, senón porque é divertida, mentres que as outras Sí, dúas parecenme aburridas, sinceramente. estou totalmente contigo. É que a mí me gustan as charlas de Senado. A mellor das Joder. precuelas é para min é a de a 3, a do Ataque dos Sith, creo que, non? Para min tamén. É a mellor non só pola historia que
tornos así bastante oscura, senón polo tema das, estética, das loitas e tal. Un pouco ridículo algunhas escenas, pero bueno, en xeral bastante ben. A min gustoume bastante esa, como foi unha vez ao cine, de feito, que se estrenou e gustoume bastante. Se facemos o paralelismo co rollo da pois cos nazis, porque, a ver, algo de inspiración tendrá el asunto, en plan, a primeira son los felices años 20, con algún que outro episodio, pero los felices años 20. A segunda é 1933, cuidado, a noite dos cristais rotos. E a terceira é rollo, en plan, bueno, a ver, está Polonia aquí al lado. Non está mal tirada, porque de feito toda a segunda, o sea, todas as a séptima, octava e a novena tamén son pelis sobre a ameaza da volta do fascismo, no fondo. O sea, non é tan difícil entender esa mensaxe nas A ver, nas non tres hai últimas. nada, é evidente que en Star Wars non hai nada original, ademais, máis incluso no vestuario, sabes? En plan, vale, é unha boa historia, pero non é nada original nese sentido. Para joder, para visto Akira Kurosawa cagándose en George Lucas, o sea, non é nada novo todo iso, pero que fago ese paralelismo nas tres primeiras, nas tres precuelas. En plan, a primeira eso, son risas, porque a verdade é que son risas. Jar Jar Binks é un personaxe moi simpático. Logo joder, no. o rei, sí, tío, o rei dos Binks é moi gracioso, en plan, cando a dobraxe que lle fan tanto en castelán como en galego moi graciosa, en plan, misa no saber, misa na bucremu listos. Pareceme moi gracioso, parece todo moi comedia. Logo, en plan, vale, veñen os robots, aí hai unha pequena batalla, pero tampouco, sabes, nada importante. Claro. Vale, volvendo ao tema de Philip, o sea, eu creo que Jar Jar Binks é moi odiado porque o personaxe máis ridículo da película máis ridícula de Star Wars. Eu discrepo porque hai películas moito máis ridículas que o episodio 1. Pero sigue contando, Phil. Falando dos felices anos 20, podo dicirvos que hai unhas semanas quería ver unha peli, pero non había nada na tele que eu quixese ver. E non tiña Netflix. O que tiña era YouTube. Pero as únicas pelis que eu quería ver que estaban en YouTube en forma completa son pelis mudas dos anos 20. E vin O Maquinista de A General, de unha película de Buster Keaton do ano 1924, se non me equivoco. E nesta peli, pois como na maioría das súas pelis, Buster Keaton interpreta o papel dunha persoa que por un lado cunha gran habilidade para a acrobacia e por outro lado pola súa propia torpeza, pois termina nun montón de situacións perigosas pero graciosas. E, en resumo, nesta peli que está ambientada na Guerra Civil estadounidense, este personaxe, máis ou menos por accidente, termina gañando unha batalla. Concretamente, termina provocando que un tren inteiro, cheo de soldados do enemigo, cae nun río e rebenta unha ponte. E no seu momento creo que foi a escena máis cara da historia do cine. Sí, creo tamén que os restos dese tren siguen estando aí no fondo dese río en Oregon, onde gravaron a peli. E eu sabía que George Lucas era un amante do cinema clásico, e ocorreuseme que o mellor esa escena na batalla de Naboo, na ameaza fantasma, en que Jar Jar Binks por accidente, máis ou menos, non gaña unha batalla, pero sí que destrue un montón de enemigos por accidente. Creo que incluso chega a destruir un tanque cunha bomba ou algo así. Podería ser unha especie de homenaxe. E busquei no en internet e resulta que non estaba equivocado, pero sí que a peli é distinta. E
hai algunhas partes da batalla de Naboo que son unha homenaxe prácticamente coas mesmas tomas a outra peli de Buster Keaton que se chama O Navegante, que é de 1926. Bueno, é unha pena que claro, este é un podcast, non podo poñervos un vídeo, pero poden buscarse en YouTube. Hai un par de vídeos en que ponen as dúas películas unha ao lado da outra e ves que hai partes desa batalla que son directamente como unha copy-pega. E efectivamente esa faceta do personaxe de Jar Jar Binks é unha homenaxe a Buster Keaton, ao cine mudo da década dos 20. E xa, pois, por así decirlo, vendo estes feitos, podo dicer que estou totalmente reconciliado o personaxe de Jar Jar Binks, e agora diría que o amo e que é o meu personaxe favorito. A ver, Eugenio do mal. A ver, hai varios fillos do que tirar aquí. O primeiro, quizáis polo que falabas, é evidente que case sempre a todo o tema da comedia física en case todas as películas se pode retrotraer un pouco ata Buster Keaton, porque ata Buster Keaton, porque primeiro porque é un xenio e non hai moita dúbida de que é increíblemente influinte, e ademais porque introduciu varios tropos. Este o que falabas do maquinista. O sea, a escena do maquinista foi increíblemente influinte, primeiro polo que distide, que foi unha escena carísima de facer, e a xente que fai cine e facía cine nesa altura dábase conta de que é unha escena carísima de facer, e introduciu o tropo ese do tipo que sen querer resolve batallas, que aparecen en varias películas. A mí, por exemplo, agora, mentre o contabas, estaba recordando unha peli un pouco descoñecida, menos coñecida da filmografía de Woody Allen, que se chama A última noite de Boris Grushenko, onde o personaxe de Woody Allen está ambientada como nas guerras napoleónicas en Rusia. E o personaxe de Woody Allen é Woody Allen nesa época, basicamente. E tamén acaba resolvendo toda a guerra contra Napoleón de chiripa tropezándose nun sitio, basicamente. Un pouco así humor tamén, así un pouco ridículo, tamén de Woody Allen, está la de, creo que El Dormilón, chámase, non? A película. Sí. Que tamén ten así un humor bastante de slapstick, non? Se chama un pouco, pois. Sí, que despois non desenvolveu tanto na súa carreira. O sea, hubo nesas primeiras películas de Woody Allen hai como unha atención máis a ese tipo de humor que despois desaparece. E un pouco como que comenta Phil, que ao final todos os directores das últimas décadas que queren adentrarse un pouco nesa vía, sempre acaban mirando a Buster Keaton e copiando non só maneiras de facer ese humor, senón tropos narrativos. E a segunda cousa que pensaba mentras estabas contando é que a batalla de Naboo é claramente o inicio da teoría de Jar Jar Binks como Lord Sith, porque é o rollito este de que, sí, jaja, que torpe é Jar Jar. Ninguén é tan torpe e lle sai todo ben de chiripa, sabes? Ninguén é como este Legolas revertido, o que basicamente facendo malabares e matando a xente, pero sen querer, sabes? Realmente está utilizando a forza aí. Claro. É un Lord Sith, pero nivel chúpate esa, Palpatine, ou seja... Sinceramente, a teoría de Jar Jar como Lord Sith é dos mellores fanfics de teorías da conspiración en obras de ficción que eu coñezo, porque é boísima. Non hai nada no canon de Star Wars que impida que iso sexa certo. Quero dicir, a man de Jar Jar podía estar detrás de case todos os acontecementos e detrás de todo o que fai Palpatine, e sería consistente tanto coa historia do que sabemos de Jar Jar, que é super pouco, e co que sabemos dos Sith, que tamén é super pouco. Estou pensando a teoría que claro, porque non vemos que lle pasa a Jar Jar, non vemos se é unha persoa unha figura perseguida pola súa asociación co goberno democrático, polas forzas do imperio despois, ou sexa, todo está moi aberto a idea de que realmente non lle pasa nada, está aí as sombras controlando todo. Sí, e tamén está o rollo de que eles vivían como nun reino submarino, que non tiñan moita relación cos Naboo controlan todo,
E rollo, claro, o canciller Palpatine aí podría estar... Sabes, como que tiña moita pinta de que o reino deles era como moi autocrático, porque o rei era moi nazi, era evidente. Totalmente. É que jiji jaja co rei, pero... Pero, ojito, Sí, sí. É un plan perfecto do mal. Unha caricatura, sexa unha criatura aparentemente inocente, ser unha das maiores mentes malvadas do universo. Pois ben, pasamos xa para a seguinte historia. Como o seguinte en tocar un can fun eu, pois tócame a min contar a seguinte historia. Hoxe vou vos falar do mapa que conseguiu curar a máis persoas. Estamos nesta época de pandemia, un poquinho obsesionados con todo o tema de pandemias de épocas pasadas e con outros momentos da historia en que houve grandes enfermidades. Eu vou vos falar hoxe dunha que quizáis non é tan coñecida, a máis coñecida sen dúbida é a peste negra, e quizáis non é tan coñecida porque en realidade aínda a seguimos sufrindo en certa medida. Non sei se coñecedes, bueno, seguro que se coñecedes o cólera, a enfermidade do cólera. Eu teño agora mesmo. Espero que non, A enfermidade do cólera é originaria da India, o sea, endémica da India en realidade, pero expandiuse durante a Edade Media a outras partes do mundo en diferentes ondas epidémicas. A primeira parece que aparece en Europa no 1687. É unha enfermidade bastante fea de padecer, non? Durante un momento chamaronlle a morte azul, porque basicamente os seus síntomas son que te empezas a ter unha diarrea gordísima e empezas a perder moitísima auga pola vía de defecar, vaya, e empezas a perder auga super rápido, podes chegar a perder ata 20 litros de auga por día, entón morres deshidratado rapidísimo. E dicía que ainda seguimos padecendo porque a última grande vaga de cólera foi nos anos 60 e foi en Indonesia e no sureste asiático, pero ainda seguía habendo focos puntualmente en diferentes países. Ainda hai poucos anos, non sei se vos sona a vaga que houve de cólera en África, na zona do Golfo de Guinea, que foi bastante forte. É interesante o que ten o cólera como enfermidade, porque foi como a grande pandemia da primeira modernidade, non? Así como a peste negra foi a grande epidemia do medievo, en realidade case todas as enfermidades epidémicas mundiais aparecen como polo desenvolvemento das grandes cidades, da vida en urbe, e desenvolvidas tamén alrededor desa idea de que as comunidades humanas empezan a relacionarse entre sí de maneira moito máis intensa, non? Pensamos nas grandes epidemias que levamos os europeos cando fomos a América, ou a peste negra como derivada directamente do grande desenvolvemento das cidades. E o cólera en realidade é a manifestación epidémica do Imperio Británico durante o século XIX, a chegada máis forte do capitalismo e a industrialización. Claro, é un virus hindú, unha cagaleira hindú, pero claro, a culpa será dos ingleses. Case todo é sempre culpa dos ingleses. Sí, a máis naquela época que eu saiba os indios tamén eran ingleses ou non? A miña abuela naceu na India. A tua avoa, sí? Sí. Pero non sei se tivo cólera. Bueno, sabedes que o primeiro ministro portugués naceu en India, por exemplo? Naceu na India ou os pais naceron na India? En Goa, non? Sí, en Goa. Antonio Costa. Efectivamente. En Goa, sí, vaya, na colonia portuguesa da zona da India, vaya, sí. Pois sí, seguramente no futuro, cando pensen no coronavirus, será como a grande epidemia da era da información. Pois o cólera foi a grande epidemia da primeira época industrial, vaya. Entón, imaginadevos, a mediados do século XIX, chega a terceira onda da pandemia, que vai aparecendo por Europa en pequenos focos que se intentan controlar. Por exemplo, temos o caso galego. Tamén Galicia participaba nesa altura dos grandes liñas de comunicación marítima, sobre todo. E o cólera tamén era parte do Imperio Británico. Con que un par de guerras tivesen saído de outra maneira, Galicia sería parte do Imperio Británico. Eu debería dizer que pola miña herdanza racial nunca perdín unha partida de Risk.
Tedes unha sorte xenética cos dados tamén. Bueno, eso, que na Coruña, en Vigo, sobre todo, pola vía dos portos, tamén chegou o cólera, que se iba estendendo pouco a pouco tamén cara ao interior. Por exemplo, nesta onda dos anos 50 en Galicia, unha fonte conta que a Coruña quedou reducida, cando máis a 10.000 almas. Só durou a forza da epidemia 20 días, e neles morreron 2.025 persoas. Aínda que a falta de datos indica que a cifra puido ser moi superior. A mesma fonte afirma que faltaban facultativos, a miseria non era atendida, as tendas pechadas e ninguén traballaba porque ninguén podía chegarse a un establecemento de beneficencia onde comer unha sopa. O que a verdad que trae como flashbacks de Vietnam do momento actual que estamos vivindo un pouco. Entón, a xente morría ao bestia dunha deshidratación de diarrea en poucos días. E as grandes teorías para explicar esta enfermidade no momento parecen agora un pouco ridículas e un pouco cómicas, porque basicamente se intentaba explicar con que había como un mal aire. Eran as teorías da enfermidade do miasma, que de feito intentaban explicar todo tipo de enfermidades. Por exemplo, a malaria etimolóxicamente significa, vendo italiano, que significa literal mal aire. E ata se intentaba explicar outro tipo de enfermidades tamén con esta teoría da miasma. Por exemplo, dicían que a obesidade non era por comer moito, senón por cheirar moita comida. O sea, unha cousa bastante estrafalaria, polo menos nos parece agora bastante estrafalaria, vaya. O curioso é que esta teoría da miasma, de maneira indirecta, tamén axudou a limpar as cidades, porque coa idea esa de eliminar os malos cheiros, se intentaban eliminar as fontes de mal cheiro e indirectamente se curaban moitas enfermidades, pero sen ter coñecemento, polo que ao final tampouco chegaban a raíz. O seja, o do mal aire non... O seja, non está equivocado de todo. Hai moitas enfermedades que se transmiten por aerosoles. Claro, pero o sea, o problema era que aínda que había certos científicos na altura que xa defendían a teoría dos xérmenes, vaya. Non era o que había detrás da teoría da miasma. A teoría da miasma era como que había unha especie de aire que en función da súa orixe, non en función do que portaba, era malo. Era en plan, o aire dos humedais é malo e por eso hai malaria. Non porque haxa nada no aire en concreto. Non sei se me explico. Vale, é que ten certa lógica, porque, joder, se empezas a analizar, sobre todo esos fenómenos de cólera, dábanse en sitios moi húmidos, entonces ese elemento lógico de conexión supoño que é o que serviría para abordar este tipo de teorías. A base de que, claro, o coñecemento científico non alcanzaba a poder facer, pois, unha investigación acerca dos xérmenes, os virus, máis axeitada, entón dirías, bueno, pois hai estes elementos de conexión. É como o rollo da peste bubónica tamén. Sí, en realidade, do que vai un pouco a historia de hoxe é que non era tanto necesario un cambio tecnolóxico, a tecnoloxía xa existía, senón un cambio, o sea, un clic dunha idea. E aquí é onde entra en xogo o mapa do que vamos falar hoxe. Vale, imaginade o barrio do Soho en Londres o barrio do Soho en Londres en 1954. Hai un brote de cólera na Broadway Street e hai un señor que decide que vai intentar controlalo. Este señor chámase Jon Snow e non é o personaxe de Xogo de Tronos, é outro Jon Snow, que polo visto hai un político tamén inglés hoxe en día que tamén se chama Jon Snow. Tamén hai un das noticias. Ese. É o Matías Prats de Inglaterra. Pois seguro que tiña a mesma catchphrase que Jon Snow, en vez de shit is coming. En vez de, era ao revés, you know nothing, Jon Snow, joder, o único que sabía algo era Jon Snow. Claro. Porque de feito, a Jon Snow se ocurre a idea de facer un mapa onde localiza todos os casos que ocurren dentro do brote de cólera en Broadway Street. E a base de ir facendo ese seguimento do caso e colocándoos nun mapa, como puntiños dentro do mapa, decátase de que todos están alrededor da fonte pública que había en Broadway Street, a fonte pública de agua. Entón, a consecuencia lógica é pensar, vale, a orixe é a auga desta fonte. Cal é o problema? Primeiro tiña que explicar algún dos casos raros que saían dese propio mapa. Por exemplo, había unha señora como a varios kilómetros de distancia da fonte de Broadway Street que tiña cólera. E explicouse porque a súa sobriña que vivía na rúa leváballe todos os días auga dende esa fonte pública porque polo visto había como unha crenza de que a auga desa fonte era super saudable e che quitaba o reuma e todo ese tipo de cousas. Tamén tivo que explicar
porque xusto enfrente da fonte pública había unha fábrica de cervexa onde ninguén tiña cólera. E a explicación era porque basicamente a xente ali non bebía auga, senón que estaban todo o tempo bebendo cervexa, estaban todo o día pedos, entón non collían cólera. A outra vía de explicación, agora xa tiña localizados os casos, pero necesitaba saber o dato de cal era a intensidade. E conseguiu saber esa intensidade acudindo ao párroco do barrio, que como confesaba todo o mundo, sabía todas as os detalles privados de cada unha das persoas do barrio, incluído se tiñan diarrea en cada momento. Con estes datos, con a combinación deste método chega ao caso cero. Consigue determinar cal é o caso cero, que resultou ser un bebé que estaba infectado. O cólera basicamente é como unha bacteria coa que ti te infectas cando pola vía da auga, e se ti eres se ti o podes transmitir a través tamén das túas feces. Entón, que pasaba? Este bebé vivía na rúa 40 de Broadwick Street, que é xusto a casa que hai xusto ao lado da fonte pública. A señora mai deste bebé, sempre que el collera diarrea, tiraba todos os cueiros ao lixo. O que pasa é que o lixo nesta altura eran como fosas sépticas que había debaixo das casas. Os cueiros, como o neno tiña moitísima diarrea, íbanse acumulando e chegaron ata a auga que nutría a fonte. E por vía dese bebé acabou infectado de cólera todo o mundo do barrio. Parece, contado así, parece como se fose un estudo epidemiolóxico da repera que lle levaría meses de traballo e tal, mas en realidade o Jon Snow fixo todo en 3 días. O sea, resolvou a pandemia en 3 días. Deixou cerraron a fonte pública e deixou de haber casos. E diredes vos, pues menudo revolucionario, menudo ídolo. Sí, pero ainda con estes resultados extraordinarios, como que a xente mainstream da comunidade científica da época non lle pareceu suficiente prova e seguiron coa teoría da miasma intentando explicar todo a través dos malos aires, e que o de Jon Snow, bueno, pues tería algunha explicación así un poquiño extraña ou independente que aínda non sabían explicar, intentando non abandonar o da miasma. En todo caso, o que conseguiu Jon Snow con este mapa foi en realidad explicar a orixe hidrolóxica da enfermidade do cólera, e Jon Snow tamén foi un dos grandes precursores da teoría dos xermes. Con todo, como case todo o mundo que fai cousas guais ou extraordinarias no mundo, morreu antes de que as súas teorías fosen aceptadas en gran medida pola comunidade científica. Porque pasou os 3 días bebendo auga desa fonte antes de darse conta. Non, morreu varios anos despois, O sea, tardou en morrer, fixo varios estudos e estuvo varios anos intentando que... Porque a teoría da miasma era maioritaria, pero xa había xente intentando dicir que existían os microbios ou que os xermes eran os originarios das enfermidades. A movida é que nesta altura xa había microscopios, xa tiñan a tecnoloxía para poder estudalo. O que pasa é que era moitísimo máis chollo. Era unha explicación moitísimo máis complexa da realidade que decir, bueno, é que hai malos aires e por eso te pos enfermito. Sabes? Tamén é certo que na ciencia un só experimento, non é un experimento neste caso, pero podemos chamalo un experimento, un só experimento é suficiente para indicar unha liña de investigación, pero non sea a teoría do miasma e a teoría predominante neste momento, un só caso que o contradí, pois non ten por que, por así decirlo, darlle a volta a todo o saber científico. Quero dizer, é comprensible que naquel momento os outros científicos pois tivesen as súas dúbidas, por así decirlo. Claro, o que pasa é que o modelo da miasma en realidade tampouco non aportaba un modelo que puidese resolvelo, sabes? Non podía prever cando iba a haber un brote de cólera, non podía cortalo en canto aparecía. Era unha explicación case, pues, non máxica, pero un pouco super etérea, non? O sea, de feito, hoxe en día chamamos etéreo a este tipo de cousas, porque eran o éter. Ten sentido dentro dese ámbito de descoñecemento, refírome que ti tes un marco de coñecemento científico que chega hasta certo límite. O inexplicable lle tes que dar
unha certa explicación. E por eso, sempre, non vos dites conta de que moitos científicos tratan de explicar o inexplicable acollendose por a fe. En plan, pois, teño que darlle unha explicación a algo que non podo explicar a través do método científico e acudo a outras vías. Eu teño que matizar, porque é que non se pode explicar aínda. Sí, claro. Lo hizo un mago. Lo hizo un mago. Ia dicer que me parece posible que haxa cousas que nunca sexamos capaces de explicar. Por así decirlo, do mesmo xeito que un can, por moi intelixente que sexa o can, xamais será capaz de aprender a entender a linguaxe humana. Pode ser que, sinxelamente, haxa cousas que os seres humanos, os nosos cerebros, xamais serán capaces de comprender. E pode ser que haxa cousas que nunca poderemos explicar porque non somos quen de absorbelas. De feito, eu teño a sensación de que estamos un pouco chegando a ese límite con todo o tema da cuántica e que xa hai conceptos os que non nos podemos achegar porque a nosa lingua, que é como a arquitectura do noso cerebro, non está preparada para ese tipo de estructuras mentais. E por eso resulta tan complicado explicar cousas. Xa non entendelas polos científicos, senón que eles sexan capaces de explicalas a outras persoas. Sí, totalmente. Hai unha teoría interesante sobre iso tamén, que é o tema de por que a neuroloxía vai tan atrasada, entre comillas atrasada, entendámonos, atrasada en relación con outras disciplinas científicas, e é porque probablemente tamén atopemos ese muro moito máis pronto co propio cerebro, porque hai como un límite ontolóxico, non? É moi difícil que o cerebro se poida comprender a sí mesmo, porque non podes saírte da estructura cerebral para explicar a estructura cerebral. Non sei se me explico. Eu non sei que non sou científico, Outro matiz dunha índole menos filosófica acerca da fábrica de cervexa que mencionaches, só quería dicer que até, bueno, o século XIX, máis ou menos, seguía sendo bastante común que a xente consumise cervexa como se fose auga, precisamente polos posibles perigos de envenenamento se bebías auga daquela, porque non se podía garantir a súa limpeza, pero existía a opción de facer cervexas moito menos fortes que a Red Vintage, e incluso no século XIX non o sei, pero o que podo dicir que no século XVII en Inglaterra era bastante común que os nenos bebesen cervexa, pero unha cervexa moi floja, pero bebíana como alternativa posiblemente máis saudable a auga. Sí, de feito, estudos arqueolóxicos da Idade Media en Galicia, como que sempre hai estudos arqueolóxicos que basicamente buscan depósitos de residuos para explicar un pouco lóxicas de consumo ou de como vivían. E sempre se sorprendían porque a cantidade de viño que se consumía era loquísima, pero de litros e litros e litros. E se explica por isto mesmo que explica, o sea, que comenta Philip, non? Pola vía de que bebían moitísimo máis viño porque desconfiaban moito máis da auga como maneira para hidratarse. Logo isto conecta co aquilo que dixo Trump de que igual estaba bien beberse un chupito de lejía. Isto deberían facer algúns. Ou non Se me botar de limpa menos. o xersei, tamén me limpa os intestinos. É que é full logic. Había un meme moi gracioso que ponía se facía un pouco como estes memes de Troll Science que ponía paso 1, entra en Twitter, sabes que a cara de Trump e ponía paso 2. E claro, como Trump non ten Twitter agora que está baneado, pois ponía unha cara triste. Entón fíxome moitísima gracia. Joder, Esto conecta co principio, esto conecta con principio do programa en Buster Keaton, humor xestual, humor corporal, que Darío intenta facer explicando un meme que eso, ojito. Corta iso e Darío é o Jar Jar Binks deste podcast. É que, espera, teño un punto ahora. Ese humor de principios do século e que ainda, joder, pois está moi ao alza, humor corporal, humor físico. O meme
é o que supera eso, porque explica un meme, é imposible explicar. Ti podes reproducir un chiste, pero non podes reproducir oralmente unha broma ou un sketch donde se fai ese tipo de humor corporal. Pero como podes reproducir e explicar un meme? Home, o meme é a caricatura do século XXI. As caricaturas que Xa, había antes eran tamén así pero moi... non, xa, pero ti acabas de explicar un meme e que eu se o vexo parto o meu cu, pero ti me está explicando, e non sei se porque non é porque expliques ti. Que Que tamén. Que tamén. tamén. No, que podría explicar Filio, podría explicar Guillermo, da igual, non é o mesmo. Ti ves o meme e tes o impacto o momento, pero che explican o meme e non chegas a esa reacción. Sí, de feito, como que o meme, como sempre levamos unha pantalla enriba e podemos ensinar o meme, como que os memes Sí, sí. sustituíron os chistes e xa ninguén conta chistes porque, sabes, saco o móvil e te ensino a cousa que me fixo gracia en Twitter onte, sabes? Sí. Sí, interesante. Volvendo a Jon Snow, porque aquí conseguimos fiar todos porque somos mestres da parafernalia, pero volvendo a Jon Snow, con todos estes traballos é considerado hoxendía o pai tanto da epidemioloxía como un pouco tamén do xornalismo de datos, non? Esta idea de sair a buscar datos e a través dos datos que consigues contar as historias, e non ao revés. E de feito, o papel de Jon Snow como revolucionario en certa medida da ciencia médica no século XIX ainda hoxe en día é homenaxenado tamén en Londres, onde cada ano a comunidade médica fai a Pump Handle Lecture, onde un tipo experto en determinado asunto vai e dá unha clase tendo na man a manivela coa que sacaban auga dende esa fonte pública. De feito, a fonte pública de Broadwick ainda está nese mesmo lugar, homenaxeando tamén a Jon Snow, e detrás da fonte hai un pub co nome de Jon Snow, xusto enfrente do que antigamente era a fábrica de cervexa que antes comentábamos. Que non sei se Jon Snow estaría moi de acordo con isto, pero así se lle homenaxea hoxe en día. E a fosa séptica dos cueiros? Claro, a fosa séptica dos cueiros debía estar no edificio onde hoxe está o bar. E se non estaba, imaginamos que sí porque é máis poético. Vale, pois xa nos queda só unha historia a que nos vai contar o noso mono con pistola, Darío MJ. De que nos vas a falar hoxe, Darío? Hoxe vou falar de xogos de aventura. Concretamente, bueno, sempre fui moi fan destes xogos, criei-me basicamente con eles. Entón, pois ia falar un pouco pois da evolución que houbo. Voume parar un pouco nos videoxogos os que xogamos. Eu creo que todo o mundo máis ou menos da nosa idade, que xa, bueno, peina un pouco de canas e tal. Primeiro, en primeiro lugar, ia falar da orixe dos xogos de aventura, que, bueno, antes non eran como estamos agora mesmo, senón que era basicamente escribir nun ordenador. Era un pouco máis como un audiolibro, pero escrito. Entón narrabanche basicamente un pouco as aventuras e ti tiñas que poñer pois o que facías. Por exemplo, ves unha porta, abrir porta. Un pouco así como dragóns e mazmorras, non? Un pouco elixe a túa propia aventura, non? Mais derivado dese modelo. Basicamente. E, bueno, entón os xogos foron evolucionando, non? Dende aí ata a aventura gráfica, que, bueno, a primeira da historia considerase unha que fai Sierra Entertainment, que foi creado por Roberta Williams e Ken Williams tamén. É bastante curioso, porque moita xente, agora a cultura gamer, pois co tema das mulleres na industria, pois ponse bastante cabreada, non entendo por qué, cando realmente destas aventuras gráficas moitas foron creadas por unha muller. Sí. O papel de Roberta nunca é abondo reivindicado, sinceramente. Unha figura clave, moi clave no tema das aventuras gráficas, por non dicir das máis importantes que houbo pois en toda a historia das aventuras gráficas. Vale, pois o tema de Sierra, que, bueno, nace con eles dous despois de xogar precisamente o xogo de Colossal Cave Adventure, pois crean o videoxogo que se chama Mystery House, que é considerado como a primeira aventura gráfica da historia. É un pouco pois o que como empeza, non? Comeza un pouco pois a finais dos 70, principios dos 80, vaise desenvolvendo un pouco toda a evolución dos xogos de aventura ata mediados dos 80 e mediados dos 90, que é un pouco considerada pois como é a idade dourada destes videoxogos.
Nestes anos 90 salle como competencia Sierra LucasArts, que sería pois, o de, como o seu nome indica, do George Lucas, creador de Star Wars, aquí en conexión co que dicía Philip ao principio. Como pechamos o círculo? Como pechamos o círculo? En que se diferenciaban Sierra e LucasArts? Bueno, a principal diferencia era que nos videoxogos de Sierra ti podías seguir a historia sen facer certas cousas. É dicir, por exemplo, ti podías non recoller certo obxecto nun momento do videoxogo, pero eso igual logo ia determinar a túa morte, por exemplo. Sí, acabas en calellas sen saída moitas veces nos xogos de Sierra. Sí, efectivamente, os videoxogos de Sierra a veces eran moi desesperantes, no sentido de que morrías por case calquer cousa. En cambio, en Sí, sí. LucasArts eran uns videoxogos un pouco máis desenfadados. En LucasArts, nos videoxogos de Monkey Island, por exemplo, parodiaban este tipo de situacións. Hai unha escena onde subes un acantilado, o personaxe cae, xa hecho o mítico aviso de Sierra de morreches tal, pero de repente aparece o personaxe voltando ao acantilado porque di que rebotou nun árbore de goma, non? Entón, parodian bastante este tipo de personaxes. Pero menudo, unas queimadas entre compañías, non? Sí, bueno, Sherry que era moi desesperante nos videoxogos. Bueno, no tema de LucasArts, eu quería falar sobre todo de dos videoxogos tamén de LucasArts. Un é o Maniac Mansion, que creo que é o único videoxogo de LucasArts onde podes morrer, o dos poucos xogos, onde entra aí unha figura tamén que é clave no desenvolvemento dos videoxogos, que é Ron Gilbert, que foi o primeiro creador de Monkey Island. O videoxogo, pois, creo que está entre os máis difíciles de todos, porque O Manic Mansion. O Manic Mansion. Sí, ten unha dificultade bastante grande para a época, ten varios finais posibles tamén, podes elixir certos personaxes ao principio que teñen certas habilidades, entón pois foi un éxito bastante grande por ese aspecto, pois polo deseño, polos guiños que había no videoxogo, o easter eggs tamén á cultura popular, pola dificultade que había, etcétera. E o primeiro xogo en que Ron Gilbert participa dentro de LucasArts? Creo recordar que participou noutro anterior que chamábase Zack McCracken, creo recordar, un minuto. Zack McCracken, este sí que non coñezo de nada. O Manic Mansion sí que o escoitei algunha vez polo que comentabas, que introducía a mecánica de morte. Non foi o primeiro, porque o primeiro foi o Coronis Rift, pero sí que foi un dos primeiros. O sea, foi o terceiro xogo que participaba el. Pero En que participaba el, sí. aquí foi, o sea, como guionista e como director, foi o primeiro xogo. Despois disso, pois, bueno, había Zack McCracken e os And the Alien Mindbenders, que era un pouco un videoxogo tamén así de aventura gráfica, que, por certo, neste videoxogo tiña tamén unha cousa moi graciosa, que se ti pirateabas o xogo, había, bueno, daquelas, para combatir a piratería, pois usábanse manuais, non? Fotos, etcétera, entón tiñas que reproducir como certos códigos. Que sucedía no xogo? Había unha parte do videoxogo que tiñas que coller un billete e meter a clave da tarxeta. Se a metías mal, é dicir, non nos números que figuraban no manual, o xogo mandábache a unha cárcere de piratas. Entón aparecía unha bandeira pirata e o carceleiro da cárcere pois dicíache que era vergoñento que pirateras o videoxogo, que ías te quedar ali ata que morreras. Iso lémbrame un caso máis recente, pero algo parecido, en que os que diseñaron o xogo facían que se ti tiñas unha copia pirateada, saía certo erro nalgún punto e non podías avanzar. E hai moitas capturas de pantallas de foros ou páxinas de axuda técnica en que as persoas preguntan que provoca este erro e contesta o estudio a empresa do videoxogo dicindo que a solución é non piratear o Sí, son xogo. moi graciosas as medidas antipiratería dos videoxogos. No robarías un coche. Non me estás dando conta de que todo é rollo, en plan, tes que estar facendo todo isto este rato, en plan, como non collas isto, vas morrer, como non fagas aquel outro que te estou dicindo, vas morrer, e ao final, e como me piratees, te voy a joder. Home, pero ti voluntariamente entras no xogo, se non queres xogar, ninguén che obriga.
Xa, por suposto, pero é como o rato en plan... Están formando pequeños nazis. Joe, Carlos. O monotema. Entón, bueno, os xogos de LucasArts para mí son os meus favoritos. Sí que os de Sierra gustame, pero os de LucasArts gustame bastante máis, principalmente pois polo humor e polo deseño que hai. De feito, é cando meten o motor gráfico Scum, que foi o que se creou para o Maniac Sí. Mansion, en base a ese programa, pois fan distintos videoxogos que normalmente son os que están normalmente citados entre os mellores videoxogos de aventura, basicamente pois, pola súa originalidade. Un destes videoxogos orixinais, aparte do Monkey Island, onde tiñas que combatir cunhas espadas cun concurso de insultos, precisamente, como curiosidade, estes insultos estaban escritos por Orson Scott Card, Sí, sí. O escritor de ciencia ficción, o de xogo de Ender, non é? efectivamente. E logo, como Sí. curiosidade, no videoxogo Labyrinth, que foi o primeiro xogo de LucasArts, un dos escritores, tamén uns dos guionistas, era Douglas Adams, o de La Guía de O los... Autostopista Galáctico. Entón, Sí, sí. pois era bastante, o sea, sempre tivo ese toque de humor. Bueno, en relación a este tamén había videoxogo del Día del Tentáculo, Day of Tentacle, que sería como teóricamente como a secuela de Maniac Mansion, pero este videoxogo xogaba un pouco pois co presente, co pasado e co futuro, non? Entón, metíanse nunhas letrinas temporais os tres personaxes, un viaxaba 300 anos ao pasado, bueno, 200 anos ao pasado, outro 200 anos ao futuro e outro quedábase no tempo actual. Entón, había unha parte do xogo en que ti tiñas que disfrazarte nun mundo dominado de tentáculo. Como construías ti un disfraz nun mundo onde non sabías onde coller o disfraz, non se sabía. Pois o que se facía era, no pasado, cando se fundaba Estados Unidos, ti tiñas que facer que a bandeira fose un disfraz de tentáculo. Entón, ti infiltrabaste cos pais fundadores, os pais fundadores creaban a bandera con un disfraz de tentáculo e no futuro recollías esa bandera e disfrazabaste de tentáculo. Joder, é moi brillante esa mecánica. E tiñan... É moi brillante, tío. Sí, é moi interesante sobre o tema das aventuras gráficas. Xusto o que estabas comentando agora, tiña apuntado para comentarlo despois e non saía. Que teñen, o sea, son xogos moi dos 90 pola súa propia estructura, porque non existía aínda o internet como o comprendemos hoxe, non? Eran xogos de puzzles onde todo o xogo estaba orientado a resolver puzzles. No fondo puzzles narrativos, onde tiñas que xogar con determinados tipos de verbos ou a maneira en que se relacionaban varios elementos que podías coller ou podías recoller polo mundo. Pero que quizás non tería sentido hoxe en día este tipo de estructura, porque podes entrar a internet e resolves todo rapidísimo e o xogo duraría como 45 minutos, unha cousa así. E en cambio triunfaban e se convertían en algo como un reto moito máis duro, porque non podías compartir. Entón, se en algún sitio non vías precisamente cal era a solución do puzzle, igual te quedas unha semana sen poder xogar, sabes? E tamén entendo que esta dificultade arbitraria tiña un antecedente no que mencionaches ti, Guillermo, os libres de elexer a túa propia aventura, que eu cando era adolescente tiña algúns, e sí que eran moi frustrantes, porque ao mellor, cerca do principio do libro, habería unha mesa e podes coller un espello ou un pincel. E logo, cara ao final do libro, porque ti collías o pincel en lugar do espello, morres e tes que comezar de novo. Totalmente arbitrario, pero, bueno, facía que tiveses que ler o libro varias veces, como estender artificialmente a vida útil do libro. Non hai moito, en Netflix sacaron algo parecido, pero con Bear Grylls. Sí. Sí, malísimo. Malísimo, sí, por supuesto. Tivo cero éxito, pero... E o episodio este de Black Mirror de... Sí, de... Bueno, sí, claro. Que está ambientado no mundo dos videoxogos tamén, claro. Claro. Sí, é interesante porque é como a primeira iteración, non a primeira, pero das primeiras iteracións de caixa de ferramentas nun videoxogo, onde podes facer moitas cousas, pero aínda non está o suficientemente depurada a idea que ten o xogador de cales son os límites. O sea, o xogador non sabe que pode facer moitas cousas, pero nunca sabe cantas. E entón
era un pouco confuso, en plan, pero aquí podo coller isto, pero ali non podo coller aquela outra cousa que, sabes? Estaba aínda como evoluindo esa mecánica. En relación co que dis do que son moi noventeros, o videoxogo de Leisure Suit Larry tiña ao principio do videoxogo, para saber que era original, tiñas que responder a unha serie de preguntas, non? Que pasa? Que esas preguntas eran de cultura xeneral, pero dos anos finais dos anos 80 do Sí. estadounidense. Entón o creador dixo, bueno, fai uns anos que realmente se sabías a resposta a esas preguntas, eras que eras alguén calvo e maior de 40 anos. Inglés. Bueno, así de. Eu, bueno, sabedes que son un moi fan do Monkey Island, e que gustame moitísimo todas as referencias que hai á cultura pirata, as bromas que fan pois tamén con distintas novelas, bueno, Sí, parodias sí. da Illa do Tesouro e todos os tópicos que hai nas novelas de piratería. E bueno, e de feito, falando de palpar animais, que tamén falamos do principio, Palpar, tío, tocar, non palpar. bueno, tocar animais. Está vivo. Nin... Nota mental, nunca deixar só a Darío co teu gato. hai, hai unha escena do Monkey Island 1 onde ti tes que reclutar a un membro dunha tripulación. Entón el di, vale, eu entro na túa tripulación solo se tocas a la bestia, que non sabes quen é, e o tipo ten encerrado, ten unha caixa, bueno, está como encerrada nun armario, pero con 50.000 portas, entón ti dice que sí, que vas a tocar a bestia, tal, bueno, tipo di que, claro, estás en manos, di que a bestia arrincoulle as dúas mans, tal, entón ti dice que sí, que vas a tocar a bestia, tal, entón o tipo comezas a abrir como 20 portas de seguridade, de super modernas, tal, cando se abre, ves o reflexo nos ollos do protagonista de algo verde, e resulta que é un loro. Entón, as opcións que tens é palpar, palmear, tocar, sabes? Entón, tens que tocarlo, e cando o tocas así, aí remata aí a aventura, non? Bueno, a aventura, a misión que tes que facer, non? Falando do humor, é curioso, ou pareceme curioso a min que nestas, o sea, hoxe en día vemos os xogos estes como unha cousa retro, como unha curiosidade, non? Pero no seu momento eran a vanguarda técnica do videoxogo. Estaban facendo cousas a nivel tanto de gráficos como de mecánicas que ou nunca se fixeran antes ou nunca se fixeran tan ben como conseguían facer, sobre todo os xogos de LucasArts, bueno, tamén Sierra. E en cambio apostaban moi forte polo humor. Era parte integrante tanto do xogo, o guión era unha parte fundamental do xogo e sempre estaban tirando cara ao humor. E en cambio, dende esa época de finais dos 90, cara aquí, aínda que siguen existindo xogos humorísticos ou que teñen o humor como un elemento central, non acontece tanto nos triple A's ou nos xogos que están un pouco nesa vanguarda técnica, non? Como que se asocia as cousas máis finas ou as cousas máis avanzadas do videoxogo sempre cunha especie de seriedade, ás veces un pouco impostada, porque, lo que sei, hai xogos que en realidade son cosas moi chorras, que se toman super en serio a sí mesmo. Perdeuse un pouco o espírito desta época de asumir que, aínda que isto sexa unha cousa seria, o sea, seria dende perspectiva tecnolóxica e de que é difícil de facer, pode ser humorística, un xénero totalmente lexítimo. Estamos todos absorbendo o coñecemento profundo de Darío sobre o tema. Pero e vos, Filipe e Carlos, vos xogabais de pequenos este tipo de xogos? Eu, por exemplo, non falei moito porque non teño puta idea, porque a miña infancia consistiu en non te voy a regalar un juego porque te comen el cerebro. Así foi. Eu sí que tiña videoxogos cando era neno, pero creo que por casualidade ou por os meus gustos persoais cando era pequeno, non non xoguei nunca eses xogos de aventuras, non me chamaban. A mí me pasa o mesmo, os xogos de aventura nunca me chamaban porque, sabes, como que non é que me frustraran, pero que era rollo todo o rato, tes que facer isto, tes que facer aquelo outro. E como que dá un pouco pé a liberdade de elección, porque ti tes dúas opcións, pero unha soa, imagínate que tes tres opcións, pero só unha é válida, entendes? Cheira aquí a traumita de neno triste, No, pero joder, era eso. A miña nai dicía que non me quería comprar videoxogos ou consolas porque me comían el cerebro. Al final acabé con el cerebro comido, pero non por gracias aos videojuegos.
Joder, O dereito acabou por comerte o cerebro. Tío, era super frustrante ir a casa de alguén que tiña unha Nintendo 64 e o rollo, joder, esto es el paraíso. Joder, eu recordo ir a casa dun colega e ter a Nintendo 64 e pensar que era maxia negra, tío. O sea, Que era así, en plan, no, Sí, yo sí, solo sí. quiero verte jugar, a mí ya me llega con eso. Sí, era increíble. O sea, a Nintendo 64 nese sentido foi... Eu lembro isto, sí. Eu non tiña unha consola até os 12 Sí. anos. Entón, durante 5 ou 6 anos antes, ver a consola que tiña Sí. tal ou cual amigo era moi guai. E sí, como eu xogaba moi mal, porque non estaba acostumado, sí que era Velo, case era sí, mellor ver sí, como sí, xogaba o meu totalmente, amigo era que sabía eso. xogar. É o antecedente do Twitch. Xa facíamos de cativos. Íamos a casa dun colego a ver xogar durante 5 horas. Comentar. Totalmente O Twitch non inventa nada. non invento Parece- nada, tío. Pues que lo hacíamos en plan arcade, claro. Pero era larguísimo, O sea, non era en plan media hora e xogaba o teu colega media hora. Non, tú te sentabas ali, te poñes a merendar, o chaval estaba ali xogando, pasando o Zelda e ti mirando. Pois sí, tío, eu o pasaba fatal. Logo había aquí en Culleredo, no Nadal, facíase o Culleredolandia do Nadal, que é o mellor nome posible do mundo. Era rollo nun O pabellón, culleredo que? Culleredolandia do Nadal. Era moi gracioso. Sí, tío, sí. Tía, por Era, favor. tío, eu esperaba todo o ano para que chegara o puto Culleredolandia do Nadal, porque era o pabellón do meu colexio e todo cheo de hinchables, consolas Nintendo 64, tiñan como 5 consolas Nintendo 64 para xogar, en plan, para facer manualidades, había de todo. Está quedando unha sección de Begenials máximo, Para viejas. Ben, estivemos falando de videoxogos de aventura e supoño que pues, a nosa querida audiencia que nunca xogou igual ten agora curiosidade e como falou Darío de moitos, eu recomendo, sobre todo se non coñecedes este tipo de formato de videoxogos de aventura noventeiros, que non xoguedes os de Sierra porque son moi frustrantes. Eu intentei e a verdad que nunca conseguín pasar ningún porque sempre acabo tendo que mirar todo por internet e non é divertido. E en cambio, sobre todo os Monkey Island e o Day of the Tentacle, como recomendación para xogar, hoxe en día siguen sendo super vixentes, siguen sendo super divertidos, non se sinten para nada bellos, en realidade, son super recomendables, Se non os xogastes, eu penso que calquera persoa que teña un pouco de interés nos videoxogos debería probar eses dous, son increíbles. De feito, neses videoxogos non fan referencias á cultura deses anos, principalmente porque eles o que buscaban era tamén un pouco pois a temporalidade Sí. do videoxogo. E consíguese. Sí, efectivamente, son videoxogos que non envellecen nada mal, porque sempre son bastante divertidos e bastante graciosos, e se che gusta todo o tema así de películas de aventuras ou piratas ou así, eu creo que son videoxogos que desfrutanse bastante ben. Ben, pois, e máis nada, rematamos aquí un novo episodio deste noso misterioso tigre. Moitas grazas a Philip, a Carlos e a Darío. De nada. Rematamos esta edición pirolenta do Tigre do Futuro encomendámosvos para a seguinte edición, na que esperemos que teñamos máis diversidade. E máis nada, moitas grazas tamén a vos por escoitar, os que chegaches ata aquí sodes heróis do Tigre. Nada, podedes seguirnos nas redes sociais de A Que Cheira Papá, tamén podedes suscribirvos a esta canle ou a outras onde subamos este podcast, tanto en iVoox, en Spotify ou noutras canles onde vais escoitar podcast, intentaremos estar. E nada, vémonos na seguinte. Ata a próxima. Tigre, quen te pode deter? Fai no pedazos e bañate no que quede ver. Nunca pensei